Sí. Buenos días. Vamos a comenzar primero. O primeiro punto do orde do día sería a aprobación do borrador da ata de sesión ordinaria con data 29/11 do 24. Votos a favor? O segundo punto sería o borrador, a aprobación do borrador de data de sesión extraordinaria de data do 9/12 do 24. Votos a favor? Terceiro punto sería o expediente 1103/2024, observación da IQV de mezcla. Nada polo Partido Popular. Nada, bueno, volvese traer porque houve un erro o día das votacións, entón, bueno, quedaron os votos igualados, non se repetiu outra vez ao feito de votar, entón, bueno, por iso volve vir aquí, pero, bueno, a nosa postura vai seguir sendo a mesma, vale. Votos a favor? Vai intervención. Podemos explicar. La cuestión, bueno, hecha lo que diga, non é quitar a rasgos, pero sí, bueno, que nesta práctica da aplicación estaba outras parroquias de límites, entonces, bueno, empezamos bien. Non, porque as rasgos de filo de gama están que va a ser moi cerca, entonces, dividir un pouco con esta, que además, se ese hipotético caso, que non pensamos que sirve ou a aplicación que había, entendemos hipotético caso que por un impedimento que había outras aplicacións dentro de Merca que podrían valer os usuarios particulares que estarían dispostos a hacer que sería a instalación de ITV e nada máis. Podemos considerar el tema que aquí instalada no a zona pública. Sí, claro. Non vamos a entrar aquí na Hay zonas públicas como no al colegio por iso. nunca vamos a entrar na propiedade de nadie. Nós aquí, isto non é un capricho. Isto que é realmente o ITV cambia as plataformas e nós creamos este espacio que é que teñamos no global, en máis. Iso é o que é a opción que poñamos. Terminamos a da iglesia, que está en María, e nos na Cariz, que xa está en María, e aquí unha plataforma de educación independiente, e entón cale o opción. Aquí vamos a outra alternativa, pues mira, va a ser capaz. Nada a diferencia de mí, que hai alguna. Isto non é un capricho. Todo. Nos tiene unha proposta que plantea deles, a nós preguntaba si ou non. Mas nos parece un pouco que por parte do goberno que se deixe marchar, que non se justifique, sí que había sitios que teñen a esplanada do colexio que son resolucións, además eu quero recordarles todos os grupos aquí presentes que a ITV Merza non era un capricho porque foi Merza, podía ser tamén pola súa ubicación geográfica, ali cando se fixos en distribución de eleccións, que a de Merza non é solamente que vai veñen os San Pedro do Sol, veñen os de Fontao, veñen os de Bascas, e depois viñan incluso as torres da Rexa, aqueles que todos que non pasaban pela Santiago de Santa Clara de Cruces, como en Tiroño ou os outros lados, viñan un tipo de alerta. E depois, en Merza hai dúas empresas que levan a súa maquinaria tamén, pois hai ITV tamén. É unha empresa que leva igual 7 ou 8 vehículos. Eso está metendo en uns problemas que as propias empresas de que se esa ITV estaba ali, e eu creo que nós, o Partido Popular mantuvo conversas co organismo
correspondente da Xunta de Galicia dixeron os ayuntamientos nos ponen se nos justifica porque non siguen nunhas condicións con debido de cruces, porque no que había na iglesia non era poñendo unha cima de todos, ustedes poñen máis para baixo, e incluso collen parte da carretera, que é da parte onde estaba o auditorio, ustedes non conocen, teóricamente, e aquilo é ya, ten moito menos pendiente que ten o campo de feira de Vila de Cruces. E se non vale eso, o que é a propia esplanada do colegio, a entrada e a esplanada, son as condicións. A cosa é unha empresaria de Mersa dixo que tenía as súas instalacións para poñer aí un magnífico. Se me parece moi mal gusto, é algo que se espera atento a todos os usuarios que veñen ali, para decir que Mersa non é que teña solamente carta. Que ten igual, outros igual, de 40 a 50 vehículos para pasar a inspección, e que se saque un servicio, e que non se faga ni un mínimo esforzo para que volva a pale, non vivimos en situación que yo saque a vaso, senón volven ustedes a solicitar, a denunciarlo, e saber como a Xunta de Galicia volva a poñer ese servicio que lle corresponde. Donde Dios queda ahí frente ao auditorio, para que les nada bien la iglesia. Aquí va a inspección, miro a planada, Sí, pero si tenés la zona de arriba, ustedes dirían, no, vamos a ver, tenemos que descender un pouco, porque aquí o campo da feira a falando do campo da feira é ya, non, é unha pendiente, que teñen que nivelar a plataforma e todo eso. Pois máis ya non é, se coñe do campo da cesta, abaixo, do aparcamiento da iglesia, que coñen máis, se coñen parte da carretera, parte onde está o local social dos vecinos, que vai ali ao pouco de un aparcamiento da parte máis llana que hai, pois non teñen ningún problema. Pero, bueno, teñen a esplanada do colegio de Lic que reúne as condicións, está a Fontana, está o Pomerado, reúne as condicións tanto de largo como de ancho, como para fazer as cousas. A mí me parece unha falta de rigor que non se vuelvo a repetir, pelea para poder non seguir por nós, a non dar o servicio. Do punto de vista noso, entendemos que é unha DSD máis do grupo de goberno que quere facilitar máis a parroquia de Mersa a este servicio que está. Non solamente a parroquia, senón as parroquias colindantes que están aquí e aquí. Xa o que quero Vale, vou falar eu porque foi naquele momento que estuve con este problema, non? O sea, que era moi bonito decir non lle queremos quitar a Bascuas, o sea, non é por quitarle a Bascuas, claro que non, ni nós lle quixemos dar a Bascuas en aquel momento. É dicir, evidentemente, se volve para Merza, quítese a Bascuas, eso está claro. Non vai haber en Merza en Bascuas. Entón, esa frase entendo que é de cara a la galería. Segundo, a nós dábanos igual que este en Merza, que este en Bascuas, simplemente é o que di Luís, ceñímonos ao que dixo a parte técnica da ITV. Dixeron, señores, aquí non podemos montar. Deronse llevar as opcións e dixeron, pois aquí non nos vale ninguna. E buscamos a máis cercana, tampouco fomos para Albacete, fomos de Merza a Bascuas. Eu entendo que dentro do malo, foi digamos, unhas consecuencias menores, non? E depois, claro, está dando unhas opcións que tamén é o que comentaba Luís, son parcelas privadas. Porque mesmo o do colexio de momento que o sepa ainda pertenece á consellería, o sea... Vamos a ver, unha cousa son as instalacións do colexio e outra cousa é o cuidado do ayuntamiento. O cuidado do ayuntamiento é todo aquilo que está fora e non ten nada que ver co edificio. Iso é Fora de onde? É propiedade do concello. De onde me falas? Do colexio de Merza. Me parece xa unha falta de respeto hacia os veciños dali. Vostedes teñen a capacidade suficiente de motivar cando a muller non vía máis escabonzo, tiveron a capacidade suficiente como para buscar ou pedir un día máis. Ou para pedir un día máis. Pero se non chegan os días que hai, pois vamos a solicitar. Ou a xunta lle pon problemas porque solicitamos. Pero un día máis para onde? Estou dicindo que teñen posibilidade donde esa ITV que volva outra vez a Mersa. Pero, Jesús, podemos solicitar unha semana máis, se fai falta. Pero o problema non é o tempo, o problema é o sea, as instalacións onde poñela, que din que non vale, pois é nos que llemos facer. Non din que non vale. Home, dixeron os técnicos, nós non o inventamos. Vostedes xa para empezar, xa non lle ofreceron ningún terrenos. Ningún terrenos de aquí. Ningún solanos. Acaba de explicar que Luís onde... Poder pedir, é máis incluso regatir
Mira, administración que así. Así que, decía, que diferencia hai do campo da Feira de Cruces á esplanada das antiguas escolas? pero é que tampouco é cousa nosa. Son os técnicos que din aquí vale e aquí non. É que non hai máis que falar sobre eso. Saben que os técnicos foron... Ofreceuse a Os técnicos foron os que non tiñan pagas que votar. Non, non. Os técnicos dixeron nós, porque dixeron buscade un sitio alternativo. O campo de fútbol non valía porque enterrábase. A zona da Carixa non valía porque é o que dice Luís, a inclinación. Nós bastante fixemos con buscar alternativas, non lle valeron, pois buscamos unha na parroquia máis cercana. Creo que non foi unha decisión tan desacertada, penso. Bueno, a responsabilidade está na que pero... No, a responsabilidade está de... Somos Claro, claro. Bueno, para decir, para que a responsabilidade que vostede deles, usted paga unha nova proposta. Esa xunta non a acepta, entonces diremos que a responsabilidade é da xunta. A todo isto non entendo que tampouco é capricho. Creo recordar que cambiaran a estación móvil, que era máis grande ou algo así, que habría máis. Fíjese usted que casualidade que van a pasar de hoxe. Pois sigue sendo responsabilidade deles. Veo a Luis. Entonces, claro, el mañá din, oye, Sobre que mesmo lle preguntaron cando dixo, oye, que vou divido ao cambio? Dixo, o ayuntamiento non fixe unha proposta para que damos outros terrenos novos ali. Se decía, non, pasa. Eso non é verdad, pero bueno. Eso está bien dicindo palabras textuales dos usuarios que ponen ali. Pois Os técnicos que había. Pois eso non foi así para nada. Os pasos foron eses. Aquí non nos cabe, non nos entra a nova estación. Hai que dar alternativas. Démoslle, non lle valeron. Digo que non este colocado, sinceramente, se o Partido Popular agora gobernando, eso non marchaba de aí. É obvio que pidera algúns días paso de unhas parroquias, colleríanse igual. Colleríanse igual. Pois ustedes non lle interesa por as circunstancias que sea. Bueno, mire, todo aquilo que sea perjudicar a parroquia, bueno, pois... Sabe que Estamos co capricho do técnico. que van a dar a mí. Sobre o técnico, di o que din, nos temos que adaptarnos para ello. Se queremos dar este a situación, Debo dicir, claro, nese aspecto temos a posición moi tranquila. Que máis me dá a mí que este en Vascuas que en Berza. Dame o mismo. Se lle dá o mismo, oye, pois hagan unha proposta máis, dicir, oye, vamos a intentar conseguir, se vamos a conseguir. É máis, mire, vou dicir, si fora como di vostede, o sea, que iso non dá para decir, vou dicir isto por decir algo. Conforme entramos no ano 19, o primeiro que faríamos ao entrar no Concello sería quitar a ITV de Merza. Marchou de Merza cando os técnicos dixeron que non podía estar ali. Mire usted que capricho tiñamos nós en que marchara de Merza. Teñen vostedes, a moi recordar un pouco de cando vostedes entraron. Ahora, de querer sacar, a ustedes acordanse cando levaron unha proposta para sacar todo aquilo, todas aquelas inauguracións que tiña o nombre de Jesús Otero, que era o alcalde, nese momento, ou das outras, ou o presidente da Xunta de Galicia, todos, querían sacar todos, eso non se aguarda. Querían sacar vostedes. Pero que terá que ver unha cousa, de verdade. Bueno, eu como xa na intervención da vez anterior sempre me tira que o ideal sería ter un informe detallado para saber as millores publicacións para que eu vea vosotros estades bajando esta moción en temas históricos que corresponden, seríamos prácticos e reales. Eu estaría dispuesto a estar de acordo con esa moción sempre que se enmende o feito de que se añaden días para mercar, pero que non sea en detrimento de ninguna das personas e as outras parroquias que teñen ahora mismo e que se manteñen, estaría de acordo. Entonces habría que indicar a moción ese tema. En canto as ubicacións, había falado xa nos plenos, que, bueno, por que non na zona de Bani, nesa zona tamén faltaría ubicación, ou por que non en Ferreiro, que quedaría o Xami, Sorporto de Mouros, Pumeiro, Ullares, se hai en cuenta tractores na ubicación que se fala desde esta ubicación habría posiblemente 80. Vale, solo na miña idea que hai 10 ou 12 vehículos que pasan na ITV, que é unha aldea. Que mellor ubicación que esa, o sea, se nos teníamos a buscar ubicacións lógicas, prácticas e consecuentes, non? Neste caso, que quere manter que había anteriormente, parece ben, pero sempre cando non se en detrimento.
decir, pregunta, A emenda sería que se dieran máis días en Merca, pero que non se quitasen para outras parroquias que están actuando. Alex. Sí. A ver, tamén estará nos, claro, desde o anterior pleno, pues, tamén o debatimos internamente e o que vemos é que non nos podemos teñir a unha problemática na que se pretende atribuir a memoria histórica de ter a ITV en Merca, non? Nin tampouco creo que sexa conveniente acomodarse no que pide o servicio técnico donde instalar a instalación. Eu creo que dentro do Concello tamén se pode aportar datos, non? Pasarse en datos e deixarse de disputas, porque ao final parece unha disputa de dous galos, que un quere levar para lá e outro non quere deixar a marchar e eu creo que con datos podemos entender todo o mundo e evitar este tipo de conflitos. Entón, é cuestión de facer un censo do número de tractores por zonas e ver que ubicacións son as máis axitadas. Agora, Souto falaba de Bodaño e demais, pero tamén Araza é un punto céntrico, por exemplo. Entonces, eu creo que o que hai é que valorar onde hai máis densidade de tractores e de vehículos que teñen para a ITV e despois solicitar directamente ao servizo do Concello pois facer esa proposta. Eu creo que hai simplemente é algo tan sinxelo como é ter un censo do número de tractores que hai no territorio e saber onde compensa máis e onde lle compensa máis as persoas propietarias achegarse. Eu recordo de ver xente de Arca do Pino facer a inspección a ITV a Pilón, o sea, que vaya, se vaya porque, bueno, porque o necesitan, porque aquí están falando de que Merza, como é o último sitio onde se fai a ITV, cabra ben a moitos. Bueno, hai xente que o necesita e vai, non faga falta, eu quero dicir. Entón, se temos 4 sitios onde pasar a ITV, pois que sexan onde hai máis densidade de vehículos. Básicamente, nos tiramos por aí. Entón, a nosa proposta hoxe tamén era un pouco nese sentido, de decir, bueno, podemos retirar isto daqui, de decir, dentro do Concello vamos a facer ese censo de vehículos e vamos a valorar para o próximo pleno, facemos unha reunión de portavoces e valoramos onde convén mellor poñer os puntos da ITV. É a nosa proposta. Parece ben que se pueda liberar todo. Lo que pasa es que nos encontramos tamén tampouco no hay un campo de Lleida. Ya se pasou Valí. ¿Por qué? Porque estaba y mira, mira Piloño, porque la margen en esa parte, porque tiene una cuarta regla, una parte no día. ¿Qué pasa? Eso está en el universo. Eu que mandou aquí o correo en la raza. Claro, que, a ver, podemos decir al 28 parroquias, está claro que sí, pero que o que sería o ideal sería valorar o número de tractores que hai en zona e decidir que puntos estratégicos son máis cómodos para os propietarios, básicamente. Ahora, hai que ver que, por cierto, podemos aportar eles, e non podemos decidir en ese capítulo. Aquí non se É que, a ver, non é porque se quite de un lado ou se poña en outro, xa non me meto neso, pero temos 3 puntos para pasar a ITV en 3 parroquias colindantes. Merzo, digo, Vascos, Piloña e Camargo, son 3 parroquias colindantes. Cando a outra parte do Concello queda totalmente descoberto, o único punto que hai é a Vila de Cruces. Que a outra parte de abaixo, de Comeiro, Lagazo, Arnego, Loño, Xave, Porto de Mouros, está totalmente Ixua, o sea, está totalmente apartado. E o que vira a Vila de Cruces sería o punto máis Hai máis densidade de tractores, exactamente. Entón, eu creo que é unha cuestión de valorar realmente cal é a necesidade por zona. Claro, non hai Unha proposta estratégica para que todos teñan esa oportunidade. Ahora mismo temos lo que temos, pero todo que se pode mirar bien, mas igual. E máis, claro, menos se pode Traballo tamén vos, saber que densidade hai aí e facer esa reunión, buscar valorar esos puntos e propoñer os servicios. Fundamentalmente, primeiro hai que saber as funcións técnicas que requiere.
pero os censos de los tractores, e despois, bueno, Bueno, primeiro saber os censos de tractores, Claro. depois ver as posibilidades de tratar. modificar a É, moción, sobre si tal cual, claro. vale. Eu creo que é a mellor maneira. Bueno, pues eu digo, propoño, retirar a moción de para ficar esa outra parte da Eu propuxo, Eu digo, porque tedes, pero a ver, se non vamos a cumplir aquí a votación que diñamos, bueno, Pero que sustituiría a moción. Claro, a ver, o primeiro é o primeiro, non é aprobar unha moción de facer un cambio cando primeiro hai que falar cos técnicos, neste caso, outra Vicente, que, bueno, xa falou Julio naquel día, é que nos digan e ver o que hai, e despois probar a facer o que incluso para pasar a ITV, e que nos digan que irían nos dar. Pero se temos que pedir un punto máis, en fin, se temos Claro. que meter 4 ou 5, son que non, pero quitamos, yo despois se non o concedo, Se o concello, pero se non, bueno, xa digamos, Os claro. grupos de máquinas, igual nos digan que están cheno bien. por eso non hai problema, claro, non ten tal cual como está, non. Eu creo que é o máis lógico. Ustedes deciden. de votar a proporción favor de o reparto deste ano xa está feito. O reparto deste ano das ITVs dos días están fijados ou non son coñecedores deles. No. A nós ninguén se puxo en contacto con él. Por lo menos non sei contigo, Juan Carlos. O reparto xa están distribuídos. Entonces, oye, vamos a así a postura así, despois que máis adiante que fagan un estudio que xa vamos a hacer, pero bueno, ao final vai quedar todo en nada. Entonces, a postura vamos a seguir. Sabemos que este ano non vai haber ITV, porque o reparto xa nombraron a semana pasada a Xunta, que o fixo público. Pero non digo que era necesario futuro, se non vamos a hablar en contra, iso xa tengo claro, pero máis. Pero sei que a emenda, Sí, que se solicite. Cuentas varias ideas, pero pero independiente do día Exacto, que se manteñan esta Bueno, eu, pola nosa parte, gustaríamos que houbera un compromiso por parte do goberno para poder valorar esta situación, valorar a diversidade de vehículos que hai para pasar a ITV nas distintos concellos e facer unha proposta despois a inspección para redistribuir ese servicio. E se ten que ser no mesmo sitio, perfecto, porque así xa non hai conflitos, e se ten que ser noutro por densidade, pois sería basado en números, basicamente, non? Entón, nós non vamos a apoiar a proposta, vamos a votar en contra para ver se podemos conseguir este punto de cara ao ano que ven, porque se este ano xa están determinados os puntos que vai facer o servizo, se entendemos que van a cambiar, pero si se pode valorar de cara ao ano que ven e non deixarlo para xaneiro do ano que ven, se non empezar xa a traballar neso, facer unha reunión de portavoces ou unha comisión informativa e valorar en que situación estamos no Concello. Estamos con o de censo, da que dar máquina para pasar a ITV, e nos situamos onde deixamos que o que temos, o temos. No, pero iso non se encuentra vos, facer unha comisión, facer unha xunta de portavoces e valorar o resto dos grupos, é o que pedimos dentro do Menegar. Nós o que decimos tamén que esas dúas empresas que hai en Berza, que están tamén un poquinho perjudicados sacando este servicio, además podemos facer públicas en as empresas que son, que é o sector de tal, pois teñen moitos tratados que teñen que pasar a ITV, que é o momento que lle cae ali, a como estaba, que dentro de las veces iban os seus vehículos a Se estamos de acordo, en Viloña tamén hai outra empresa que vende vehículos nese sentido e en Cruces tamén e demais, pero hai que facer unha valoración, eu creo que realista da situación que temos no Os propósito. que vayan a base para distancia que hai tampouco basta que está a 40 km. Está a 3 km. Pero que quere o taller a Piloña, o taller a Piloña, que ten a mesma distancia. Tira menos que o taller a Piloña que vai por baixo. Está por la casa, estamos hablando de. Bueno, vamos a votación. Votos a favor. Votos contra.
pedimos que se lo remita unha acta de desacordo ao grupo do partido. Ahí está proscrito. Bueno, un día es un día, cada parroquia. Así os manda. Pero que mira, No, xa viña, vai. Pode ser. Están aprobados, están. No, Están aprobados. Están todos os informes Para Elisa. Me parecía que confundí. Vamos a mejorar. Eu estudiei a promoción. Bueno, vamos a dar paso a este.
de decreto da alcaldía. Pasamos a esta aprobación inicial de modificación puntual do momento das normas subsidiarias de planeamento e de cruces para a reorganización do núcleo rural da Cantilla. Votamos a expresión. Votos a favor. Este é unha modificación puntual o tema das normas do núcleo rural da Cantilla. Sin punto más nada que decir, esto es algo que se tratamos directamente. Entonces, bueno, pues algo que si lo hemos arraizado, pues arraizamos estamos con esto, por grabarlo. A mí me parece correctísimo que bueno, dicho haber votado mal anteriormente, dicho haber votado, dicho votar, no hay poder explicado, tampoco explicar. Entonces, chacha o un chacha. Estas cosas hay que tener un poquito de cuidado con ellas por un motivo. Y el motivo es siguiente, que efectivamente construir una vivienda costa muy dinero. Y demorarla es una tristeza, aparte de un gran sudor que está ahí. Si se lo ha evitado, por la nuestra parte, haciendo todo lo que hagamos, que evitamos. Como no es difícil. Sí, me gusta el acuerdo, pero puedo decir que este punto no recuerda la importancia de la llevar a esta profesión a día de hoy, entre todos los profesión, vamos a ver. Ahí está. Perdón, saco de tu país esto, vos de lo que es el 14% aquí no ano 2001. Marchou no ano 19. Porque xou cazouse al principio do ano 2002, 2003, por aí. No, foi por isso. Vale. Entonces, chegamos a este punto y nos encontramos. Realmente empezamos con Pixón. Al principio del siglo, chegamos no ano 14, e vos paralizaste. E máis, pagaron vostedes por este Pixón, está a ser matar, en principio está a ser. Pagaron vostedes por este Pixón 250.000 euros. ¿A qué en verdad estaba un Pixón? Entonces, vostedes pagan 250.000 euros. 250.000 euros, lo pillei, bueno, estamos hablando. Vale. Echámonos o ano 14 e vostedes vimos o paralizo. E ahora mismo, sí, teñen usted suspendido o ano 14, teñen o paralizado. E agora mismo están diciendo que sería Claro, en unha fase do peso que se teñen que suspender as licencias, pero despois volven a habilitar. No. Como que non? Usted non pode dar licencias agora. Usted non pode dar licencias agora. Despois que vou contar. Eu estuve en urbanismo e informei-me suficiente para saber máis ou menos que se estaba yo xa. Pagar 250.000 euros hai que llegar. Hai que llegar. E o traballo sin rematar. E agora? Yo traballo sin rematar. Por qué? Hay que cambiar as normas, 50 normas que cambiaron, ustedes paralizaron desde o 14 ao 19, cambian as normativas e hai que todo paralizar. ¿Cómo es? No, espérate que non me decido. O peso quedou feito a delimitación dos núcleos e quedaba pendiente de informe de modificación para adaptarlo a nova lei, a unha lei que surgiu despois de contratar o Peixón, a ver se agora vamos a estar aquí. E logo que porque o paralizar Non se paralizou nada. e logo que non adaptaron. Desde o 14 ao 19, non adaptaron. Como de 14 ao 19, aunque non recordo exactamente o ano que foi, o Peixón, unha vez que se presentou, foi informado por urbanístico que había que facer modificacións base a nova lei, estaba nesa situación. Que supoño que o que ten ahora mismo que teñen que facer modificación do Peixón para adaptar a nova lei dende aquela, non? Fixeron algo ustedes agora. Ahora mismo que se gastaron 250.000 euros. Pues que era, eso foi contratado
Coa Dirección Xeral de Urbanismo, que era que daba un dinero para contratar. Falamos moito agora. Pero que xa non está feito, e por que non sacan agora? Que pasa? Falamos ahora moito del proceso. Luis, ¿qué pasaba? Que pasaba en ¿Por qué está para ahora? Vale, estuvo para hasta 19, de 19 al 25. Teñen ustedes un montón de documentación caducada. Se lo cal, Documentación caducada. había que actualizarlo otra vez a nova normativa. A ver, Porque deixaron para todo. pero vosotros no cuando llegaste, ¿qué hiciste? Se acabó paralizado. Porque xa, ustedes xa non dan... Estaba pendiente de que o técnico fixese as modificacións que pedía urbanismo. Eso era o que estaba pendiente, non me contes en Xa ustedes xa non o cultivaron. Xa se quedaron... Home, non, mientras de vos, pero... No, de vos, no, pero facer. E que vas a facer ao respecto? Que vas a facer ao respecto? Pues no podemos ver al respecto. Vamos a intentar arranxar o que non te sabes. Que ahora fa falta outra pasta de campeonato. Claro. Eso me fue cuando te pasa. Claro, porque normalmente a lei cambiou, o diñeiro... En cambio, pero hay que saber que van a adaptar o que eso ya hay ley. Canto diñeiro tiñen vostedes para rematar? Canto diñeiro? Se pagaron 250, perdía un pouco máis de diñeiro. Para mucho que habían encontrado. Para eso que habían encontrado. E agora... Después no se pagaba mal, inventado. Ese diñeiro chegaba de mismo para rematar o mesmo. Es que ustedes Ah, claro. eran que pedían, por supuesto, las modificaciones que tienen que saber. Está Vale. Bueno, estos son... No vamos a entrar en... Esos son botarbarros fora. Iso... Leva 6 anos aquí e non fiches un papel, nese sentido. O sea que... Vamos a ver. Hai que tocar, claro, hai que tocar. Isto está algo mira, pagamos 150.000 euros, Sí, hai que ir a cara. una barbaridad, pero hay que hacer. Bueno, si eso, todo quedó perfecto, entonces ya no se ve nada. Vale, tenemos que parar. Sí, bueno. En primer lugar, me parecen as formas de traer un apartado como este ao pleno. Creo que sería unha comisión informativa e intentar suficiente. Por ese lado, podemos estar informados, porque personalmente, directamente, hai unha persoa afectada aí. Por outro lado, tens información desto, pero por outro non. Entón, temos que valorar isto no momento actual e sin poder chegar a todos os informes. Non, ao final, nós temos aquí un informe técnico. Eso por un lado. Por outro lado, preguntas, non? Igual pode responder mellor Vanessa. En que ano foi feita a casa? No, pues no recuerdo, no. Todo vende aquí. E hai licencia municipal desta casa? Non hai licencia. A ver, aquí hai unha... Seguramente municipal non tiene seguramente. Pero non me indica, hai unha ampliación de núcleo. Sí, que se le baixa. Aquí agora. Claro. Para regularizar esa situación que hai. Sí, bueno, eu con esa pregunta xa. Refírome a que vamos ver. Por un lado, non temos licencia municipal. Por outro lado, nós non vamos nunca a votar en contra para derrubar unha casa dun vecino ou dunha vecina, porque esta situación vive na máis xente no noso concello e é algo que non se pode permitir, non? Que pasa? Que esta situación dáse moitas veces por aquilo de daño que valo será, xa iremos librando, non? Vai facendo, pois foi algo histórico tamén. Nos concellos como o noso, non? E sobre todo Vila de Cruces, esas situacións deronse, bueno, eu veño á cabeza varios exemplos. Ti vai facendo que xa arreglaremos. E daqueles barros estes lodos, non? Pasan estas situacións. Entón, eu entendo que agora haxa que regular isto, que haxa que impedir o núcleo, pero tamén creo que hai que facelo con todas as casas que están nesta situación. Isto facemos con unha e non vender o favor no pleno a unha persoa de outro grupo, venderlle o favor cando o grupo non está xa meter unha pata. E permitimos outras cousas. Entón, o que hai que facer é ter un control exhaustivo de todas as vivendas que se estén facendo. Se están facendo vivendas e están ilegais, ou non hai unha licencia ainda sacada para adiante, ou non cumpre calquer tipo de normativa, hai que analizalas e ver se se dá a regular. Pero, non? Isto, eu creo que ten que haber un control exhaustivo por parte do Concello neste sentido. E despois,
Outra cousa é aquelas vivendas que agora xa están feitas, que hai xente xa vivindo nelas, como xa pasou nalgúna situación cruces, non? Que tiveron que derrubar a casa. E iso significou que houve xente que marchou do Concello precisamente por eso, e que ao final estamos perdendo habitantes. E isto tamén axuda a perda de habitantes que non volva a pasar. Entón, eu gustaríame tentar isto de alguma maneira, non sei como podemos facelo, pero intentar regular esta situación de todas aquelas vivendas que están na mesma situación. E despois, que imos a facer? Vamos a regular as vivendas que están próximas aos núcleos, non? Vamos a incluílas nos núcleos, pero aquelas que están longe dos núcleos, que imos a facer? Esas derrubamos. A ver, Permitimos mas que se non é algúnes. Como non é? Non é? Non, pois a mí parece que é moi evidente. Normalmente unha cliente que está pagado o núcleo podes facer pieza de núcleo, sortitas ou pieza de núcleo, cual iso se vale. Moi bien de que está aislada, seguramente que ten máis que claro, que ten que fazer a propiedade é regularizar a situación que ten. Iso, houve moitísimas, xa regularizar, xa acabou. Bueno, xa tratar de regularizar. Eso normalmente que ten que fazer é o propietario, o que ten que ter que arreglo a lei que permite, porque viene a llamar sensato. Sí. Neste caso, imagínate que yo fuera vivienda rústica, en situación que estamos a falar ahora. Non é unha finca rústica, pois disponer de colección e excavación. Claro, porque, bueno, ahora ten que estar rematada. E, hombre, está rematada, ten que ser. Sí, pois eu sei de varias casas que están nesa situación. Claro, aí temos os propietarios. Hai unhas persoas que teñen a vivienda feita, igual, non sei, ten 20, 30 anos, e igual a teñen sin regresar. Sí, pero eso supón facer. El pode facer, por a antigüedade que ten a vivienda, pode facer. Pero Sí, é o propietario. Sí, pero por eso mismo digo que ahora, neste caso, vamos a sacar adiante isto, pero hai que valorar todas as vivendas que están como antes de todo, que temos que regularizar, non solamente ter esta, que temos que comprar, ter este favor. No. Non é así. É por parte instalada por parte. Non é eso. A modificación é instalada por parte, non feita por concello. Vale. O sea, é a costa Por a nosa parte. Neste caso, verán falar con aqueles propietarios de esa situación para que falas. Eu falei con varios propietarios e arreglamos o problema. Eu que podo decir, digo, mira, tens este problema, regularizar, licencia, levantar, que xa agora está feita, pero regularizar a situación, dixo ya quen lle podo decir, digo, Bueno, eu creo que é o que debemos facer e isto pode ser canto antes mellor, porque non podemos estar así. E despois, eso, hai que chegar a pasamos a votación. Algo decir, nós nos está a reforma, que empleamos de paso, pero ahora vimos un pouco as palabras de Souto, mas real, que foi o que xo funcionar, aceitar. No é sensato. Cada demanda non é nada. Non é sensato. Vamos a 14 que non é nada. Estaba un documento para terminar, entrou unha lei do 16, que modificou a lei do solo, que é cada casa. Estaba previsto por principio. Entón, habrá que tomar medidas, habrá que saber calcular esa modificación, e empezar os papeles. Si, non é esa modificación. É unha gran modificación. Non é unha lei. Pasamos da... É que tampouco é a lei de emprego pleno, esa máis. Votos a favor?
Temos unha moción de... Alex, tenemos que a palabra da Cal é a primeira? Diego, que viene aquí, Digo yo ahora. E A primeira que aparece aquí é o proxecto de apertura da explotación mineira de Paulos. Sí. Claro, hai que dar o cheque, non? Isto é unha moción para que haxa un funcionamento claro por parte do Concello con esta reapertura da mina de Pino, que afecta tamén ao Concello de Vila de Cruces. E que non tivemos a oportunidade, claro, o primeiro de novembro, se pleno ordinario, e hasta ahora votamos a... Votos a favor. Bueno, visto que hoxe mesmo, porque mata o prazo da delegación sobre proxectos da mina da San Rafael, que afecta os concellos de todo o Pino e Súa de Cruces, visto que non houve ningún pronunciamento público por parte do Concello, e se fixeron preguntas informativas das parroquias por parte do Concello, daquelas parroquias afectadas de Vila de Cruces, reclamamos unha manifestación clara de oposición a este proxecto da apertura da explotación mineira, tanto polas súas graves afeccións ambientais como pola hipoteca que suporía o desenvolvemento económico dos concellos afectados. Non estou lendo a moción, estou intentando presumir. Tamén debemos reclamar dende o Concello de Vila de Cruces ao órgano ambiental a inadmisión de solicitudes do promotor en base ao que se recolle no artigo 39 da Lei 21/2013 de avaliación de impacto ambiental, xa que en 2020 foi editada unha declaración de impacto ambiental desfavorable nun proxecto sustantivamente análogo ao presentado. Exactamente é o mesmo, hai un par de modificacións. Examinados os documentos presentados pola empresa peticionaria, o proxecto de explotación, plan de restauración e estudo de impacto ambiental, concluíse que o proxecto mineiro é esencialmente o mesmo que o presentado en agosto de 2017. A extensión afectada é de 812,21 hectáreas, incluso superior a aquel de 2017, que era de 689. A forma de extracción non cobre exactamente o mesmo, tampouco cambia a cantidade e a xestión de refugarios xerados, é dicir, todas as afeccións denunciadas no seu momento, cando se presentou o anterior proxecto, manténse. Solamente hai un par de retoques cosméticos, e é que poñen un parque solar fotovoltaico que non vai cambiar para nada o modelo de mineiro. O proxecto do ano 2017 xa foi obxecto de estudo de impacto ambiental rexeitado por ter unha declaración de impacto ambiental negativa en febreiro de 2020 debido á afección que causaría esta actividade mineira sobre os cursos fluviais e as augas subterráneas, así como a inexistencia de medidas que garantan que determinadas situacións de risco pois non se producira unha afección aos valores naturais do sistema fluvial e adentro. Entre as afeccións ambientais podemos citar a eliminación de manantiais, a captación de auga. Se non recordo mal, hai un proxecto polo menos unha captación de auga para o noso concello, e que xa, xunto cos encoros e demais, xa con os residuos que se desprenden da mina de Touro actualmente, xa é certamente perigoso para a saúde, canto máis se amplía este proxecto. E despois tamén hai exemplos moi claros que no Concello de Touro vai haber unha das parroquias que vai se tapar a luz do día completamente, porque se vai a construir un muro de contención con residuos inertes da extracción de 3 km de largo por 81 metros de alto, que vai quedar en penumbra esa zona, e que é un claro exemplo do impacto e da desolación que pode crear nese territorio. E que ademais contemplan que esta extracción vai ser para 14 anos
e despois hipotecar o futuro das nosas terras e dos nosos ríos, da nosa auga, por un proxecto de 14 anos, unha empresa que, en canto empece a haber problemas, vai a desaparecer e non vai haber nin a quen reclamar, e que a xente que queda ali vivindo pois non vai ter ningún tipo de futuro en canto a poder explotar os territorios, porque van a quedar totalmente inertes. Por tanto, o que pedimos aquí é que dende o Concello de Vila de Cruces se manifeste a súa oposición ao proxecto de apertura de explotación mineira tanto polas súas graves afeccións ambientais como pola existencia do superior de desenvolvemento económico do Concello e tamén que solicitar ao órgano ambiental xudicial a inadmisión da solicitude promotora en base ao que se recolle no artigo 39 da Lei 21/2013 da avaliación de impacto ambiental sen prexuízo de todo o anterior que o Concello de Vila de Cruces presente alegacións ao actual proxecto solicitando a súa denegación e personándose como parte interesada e prexudicada por este proxecto. E máis, se non tedes alegacións elaboradas, non temos aquí unha copia que se pode asignar entre o Concello de Vila de Cruces por parte da Administración e do Goberno. Manolo. Sí. Y bueno, el proyecto, como él dice, ten María negativo anterior, porque vai haber non estou corriente dos cambios que fixeron no novo proyecto, pero supoño que van a activar a afección con cabo. No, exactamente o mesmo, só que, bueno, para de que fagan un estanque para residuos máis grandes e demais, vai ter filtración exactamente o mesmo. Bueno, pero supoño que ou máis, incluso que vai ser máis grande. Supoño que a nova día vai ser negativa. As correccións creo que sean suficientes. Esperemos que sí. Entonces yo puedo estar de acuerdo. A parte do Partido Popular, Pois, claro, un pouco como as outras, a claro que históricos, que sería vai ser. Vamos a esperar. Bueno, hai que decir que dende a Xunta propoñen isto como un plan, como un proxecto estratégico para o país, non? Que realmente non se pode facer isto porque xa hai un informe negativo para este proxecto, non? E o que estamos vendo é que entre unha cousa e outra que queren espoliarnos, economizarnos e deixarnos sin recursos, simplemente para 3 ou 4 grandes que a xente que vivimos aquí pues, queremos absolutamente desterrados, claro que non é a nosa opinión. a ver, nos consideramos que, a ver, nos somos afectados, porque a agua que frontera vai venir mucha gente. Entonces, vai nos repercutir sí o sí o sí. Estou de acordo. Vale, se estás de acordo, tedes algún tipo de alegación feita? Nos era pasar unhas xuntanzas que por aclarar un pouco que era para as xuntanzas pues, Un ayuntamiento. tamén que hubo a parte. Pero aquí en Vila de Cruces debería haber informado con este proxecto, deberías haber informado na parte de Concello, non se fixo nada, simplemente aquí veo, gracias que a plataforma non a mina de Touro Pino se mobilizou. Porque senón non habría información para ninguén e somos un concello afectado e non só porque veña a liña eléctrica a Porto de Mouros, sino porque dentro do proxecto contemplanse zonas onde se pode chegar a facer extraccións de cobre, por exemplo, Piroño, por exemplo, na zona de Santo Mé, e que ademais vai afectar directamente o río que baña as nosas parroquias. Entón, o que non entendo é este inmobilismo por parte do goberno que non se fixa absolutamente nada para informar aos nosos veciños e veciñas. Entón, eu entendo que agora que un nivel de Chile estamos en contra desto, pero levamos 2 meses con este proxecto nas mans e estamos no último día de presentar alegacións, non sabemos se o Concello fixa alegacións, que por visto non sabemos absolutamente nada deste posicionamento, por iso temos que acordar xusto o último día
para presentar alegacións a que o goberno se posicione, non? E é certo que outro día estaba o concelleiro, estaba moito nunha das charlas, bueno, pero tamén pode ir a Piloño ou nalgúna das charlas que houve en Bodán, que tamén se falou da afección das liñas eléctricas, estábamos ao lado, non? E non vin absolutamente a ninguén preocupado por este tema hasta que chegou. E isto pasou tamén ca liña de alta tensión que afectaba a Arnego, a Loño, a Duxame e o Porto de Mouros. Non se fixo ninguna charla informativa. Nós pedimos aquí un punto de información aos veciños e veciñas e os poucos que viñeron, porque nós fomos a facer esas reunións informativas, bueno, pois tamén costou darlle esa documentación e non estaba posta no tabuleiro público. Non. Entón, nós o que vemos é un mobilismo total sobre estes proxectos e que non nos interesa absolutamente para nada. Non sei se hai realmente unha consellería de medio rural, se hai unha consellería de medio ambiente, non hai absolutamente nada neste sentido, non se está traballando para nada. É o que estamos vendo. Entón, alégrome que estedes en contra disto, pero tedes que facer realmente un posicionamento claro para a veciñanza. É o que realmente debería ser. Eu estou de acordo contigo. No tema de antes, posicionámonos, poníamos 50.000 anuncios que notificamos de todo o Concello. Bueno, vimos un resultado que nos animara moi. Vimos o que animara moi. Pero que non se trata de que anime ou que non, hai que facer. Claro, pero bueno. En este sentido non se fixo nin co Amiga de Touro, nin coa liña de alta tensión de Arnego, Loño e Duxame. Tampouco se fixo nada. A libre da atención vou te dicir que para que tenha atención sempre que cumpla aquela distancia va a guisa. Mira, é que nin te preocupaches de mirar o proxecto, non sabes. Porque hai casas e núcleos afectados que incumplen as distancias. Vamos a ver. Casas e núcleos afectados, pero seguro que a libre non pasa. Sí, sí. Sobre todo polo traballo que fixetes vos non alegar o paseo. No, está chegando. Porque alegarse noutras líneas todas é non que... Sí, claro. Alegar no sentido de... Estou de acordo. Voto a favor. Agora ven votar. Ven votar. Na sala que eu vou ali na mão. Eu falar sobre o estado de lá, mesmo que elas falam que e também se encontra as comunidades e cada vamos repetir a votação. Votos a favor, votos contra, abstención. No tenemos un partido popular. Non afecta, non é suficiente. Nós estamos a todo, queremos convencer o Estado de Pasamos a... Non te falo, pero que é unha realidade palpable que es un motivo, una rey. Temos outra moción fora do día, entón entendo que hai que votar a súa inclusión por urxencia. É unha moción... Pasamos de outra moción. É unha moción para favorecer melloras e mantemento no poboado mineiro de Frontán. Por favor. Estamos falando de integrar estas mocións que son urxentes. Bueno, é urxente porque levamos anos pedindo isto, é urxentísimo facer esta actuación. Antes de dar normativa, Xa, tamén podía meter isto na comisión informativa e informarnos a todos, pero non fixeron. Nós tamén a tiñamos en rematar, tiñamos que ir falar. Que de feito chegou información... É un traballo e non me dou tempo a ir lá. O anterior tema é urgente e este é moi urgente. O da mina de Touro é urgente porque acaba hoxe o plazo de alegación e o de Fontaba creo que levamos anos reclamando o mismo. Pero eu explico xa.
Explico yo ao alcalde. Continuamos anos presentados a proposta. Legal, continúa. Isto. Bueno, que la Bueno, pois nada. Aquí Bueno, damos yo logo. vou contar outra vez. Veña. Vale, pues sí. Bueno, como ben diales, pois vamos aí con este tema urgente porque hai moitas cousas que venen de atrás, enfrentaron, de anos. Entón, bueno, a ver se dan arrexa. Pois, así como un pouco de contexto histórico, o poboado mineiro de Fontao ven do ano 54, construído para a mina para a extracción de wolframio. Isto entrou en declive, e no 2000 a Xunta fixose cargo e rehabilitou as vivendas como, bueno, vivendas de protección autonómica. Hoxe en día, bueno, pasouse por unha segunda fase, onde se rehabilitaron as escolas e a igrexa rehabilitaronse como museo. Que aquí, pois, bueno, houve un despilfarro moi claro, sen contido económico polo Partido Popular. Agora, isto é un cúmulo de gastos, sen beneficios. E nós imos a pedir neste senso pois que haxa unha mellor xestión para obter beneficios e tamén para que sexa un espazo activo dentro do complexo arquitectónico que foi declarado patrimonial. O caso é que o abandono non se limita ás dependencias do museo e aquí está tamén a urxencia do asunto. A menos do parque infantil, pois hai a menos de 5 metros hai iluminarias que están descubertas cos cables á vista que cada rapaz, o sea, cada persoa poderíase electrocutar facilmente. Entón, isto é de máxima urxencia. Despois hai outras cousas que tamén son necesarias en cadra de non tanta urxencia. Entón, os acordos que propoñemos dende o BNG son: o primeiro, solicitar ao Goberno municipal que faga un aproveitamento racional e rendible do conxunto museístico, facendo as reparacións pertinentes e dotando cunha colección acorde ao espazo, que converta a Fontao nun referente turístico da memoria, un espazo de lecer e aprendizaxe para a veciñanza, así como para as persoas visitantes. Non pode ser que haxa un paragüeiro recollendo as goteiras do museo que custou un pastizal. Non pode ser que, bueno, que o concelleiro con toda a súa boa intención vai a dirixir un grupo de turistas cando pode haber unha persoa empregada para facelo. Bueno, entendemos que é un referente turístico importante para o concello, bueno, que se lle pode dar un impulso. O segundo punto é instar ao Goberno municipal a mellorar o mantemento dos espazos comuns, e aquí está o alumeado público do que por falaba fai un momento. Hai que retirar e sustituir algúns elementos lumínicos que están rotos, estragados e supoñen perigosidade. Despois, o terceiro punto e último, pois demándase ao Goberno municipal que solicite información ao Instituto Galego de Vivenda e Solo sobre os plans que hai sobre a restauración dos bloques de vivendas que están sen rematar e solicitar a agilización do proceso, xa que a estética actual do poboado mineiro de Fontao non atende ao seu valor patrimonial. É dicir, reparación, limpeza de fachadas e reconstrucción e restauración dos bloques que están abandonados, non? E con isto, penso que está todo. Sí, son demandas que suscribimos, no quiero presentar. Puede ser suscrito, pero por parte do Partido Popular tenemos de tienda, vamos, por parte do Partido Popular, que lo aclaren aquí, un apartado que ustedes pagan aquí, porque na segunda fase de rehabilitación as escolas e a cine e a iglesia, estes dos últimos por ser un museo, en seu día foi ao xecto de despilfarro, sendo o Partido Popular estánse referindo ao goberno do Partido Popular municipal ou estánse referindo ao goberno da Xunta. Agora é un cúmulo de gastos. Mire, se é igual, a nosotros non sei igual. Se queda que non nos vota, a nosotros non sei igual. Además, vou dicir algo. Me gustaría que lle quedara na súa conciencia e que non queiran engañar a esta corporación do Partido Popular funcional. Porque aquí hai... Non dixamos eso. Sí, están dicindo aquí. Están dicindo que non fixeramos.
Nós estamos dicindo aquí na gestión do Bueno, foi bastante, museo, foi bastante penoso. e no auditorio. Foi bastante penoso. No museo, O sea, eu vou dicir, no museo, cando o Partido Popular estaba gobernaba neste concello, estaba funcionando como exposición, só nos dan de conta as exposicións que viñeron de fora. ya está desaparecido. Algúns. E Digo, volveron a aparecer máis. porque A xestión foi difícil, tiñan un plazo de funcionamiento e que se marchaba para outros lados. Tiña un plazo de funcionamento que se marchaba para outro lado. Na situación do auditorio, o Partido Popular fixo moitísimas actividades no auditorio, moitísimas actividades, moitísimas. E levábamos a repartirse as actividades culturales e musicales que había aquí, repartíanse todos os auditorios. Pero que isto está nese ao goberno. Sí, pero no, pero Bueno, a xestión a xestión do complexo Están dicindo que a gestión penosa do Partido Popular en aquel momento se refirieron aquí ao Concello de Vila de Cruces, decirles que, mira, o Partido Popular nese momento estábamos aí todos os días e había unhas persoas de mantenimiento que levaban, esas persoas estaban todo o ano, loaban a área recreativa da Carixa, Sí, sí. loaban o poblado minero de Fontao, loaban o parque público de Vasos. No, pero eso estamos referindo á actualidade. Na actualidade, pero quero dicir que o Partido Popular no seu momento fixos unha inversión económica grandísima e nunca se rentabilizou. Os contidos culturais nunca tiveron. Bueno, sí que nós dentro das posibilidades e dentro da competencia que estábamos tratando de ter unha exposición mineira os ayuntamientos de Asturias. Eso non está abandonado desde o 19, que entraron estos, que tampouco fixeron nada, pero eso está abandonado desde antes. No, e despois hai outra cousa, que todos os anos o BNG presentamos emendas aos orzamentos da Xunta para que a Xunta compre esos terreos da mina para poder desenvolver un proxecto máis grande e con máis ambición para o turismo para Vila de Cruces e para o reclamo patrimonial do noso concello. E tamén por parte do Partido Popular nunca vimos un apoio neste sentido, non? E tampouco vimos que se movera o grupo de goberno actual neste sentido para a compra dos terrenos da mina. Entón, este xa é outro asunto que temos que trasladar tamén á Xunta e que sería interesante que por parte do Concello de Vila de Cruces, da corporación, pois que fora apoiada. E nese sentido, por parte do Partido Popular tampouco vimos apoiado ese aspecto, non? Fixemos unha proposta para comprar esos terreos e crear aí un museo da minería e da memoria e poder ampliar esa oferta. Nunca foi apoiada, porque levamos, non sei, 10, 15 anos presentando esta emenda aos orzamentos da Xunta e nunca hai opción a que eso poida, pois, polo menos, a negociarse, non? Non hai absolutamente nada. Pero ahora, ceñíndonos á realidade, á actualidade, é que pois, as palabras están totalmente desfeitas, Recollida de lixo suficiente, despechadas. Entón, aquí hai cousas que non dependen directamente do Concello, pero hai cousas que sí. E sabemos que foron reclamadas non só por nós, tamén as reclamastes vós, tamén as reclamou o pessoal no seu día, e fixemos unha proposta conxunta dos tres grupos, fai 2 ou 3 anos, tamén neste sentido, ou seja que é unha demanda histórica. Con respecto a É urxente. con respecto de decides vos, o Partido Popular, teño que recordarnos que antes dos últimos anos, o último ano do Partido Popular, o Instituto de Venda Solo, sí que a través dunha petición que nos fixemos aquí no Concello, reparouse varios bloques quedando pendiente, creo que están pendientes dous bloques, me parece, pendientes de facer, pero sí que fixemos un seguimento do tema para poder tratar a todo o poblado de fibra óptica, que en el momento non quería tratar, porque tiña varios problemas as condicións de instalacións, que se vieron lavado, depois fixeron outro sistema e así o fixeron. E hai cousas que non van. Vamos a explicar el sostenio de vacío de riqueza. Con respecto a idea que nos propoñemos, Como se dice usted? Estamos en contra.
Vale, por favor. Alex, a emenda que, A ver. se queres, votemos a Votos a favor, favor, vos, Tamén che digo. pasamos a votar. Bueno, sí, quitamos esa frase. Pasamos a votar. no, hai un intento aí, Aí, cale a emenda. pero como en medio, bueno. Sí, que quede máis clara, quero decir, que non te falan aquí, son de información de... Bueno. Cristina Iglesia, estes dous últimos, para ser un poseo que no seu día foi obxecto de despilfarro sen contido polo Partido Popular, que nos estás referindo ao contido do mandato do Partido Popular local aquí de Legos, quero decir, ao goberno. Nós entendemos o goberno nesse momento fixe todo o que tiña que facer. Vale. Poderíamos poñer estes dous últimos para ser un museo que agora é un cúmulo de gastos e beneficios. Vale. Aceptamos un... Sácase o contido do Partido Popular. Pois o resto de cuestións, as cousas que dependen de vos, Hai cousas que, bueno, vou comentar unha cousa simplemente polo tema do despilfarro, aí gastouse un pastizal nun equipo de xogo, xa que ninguén sabe usar, ninguén soube usar, nunca houve unha persoa aí que estivera capacitada para poder usar ese equipo de xogo, por exemplo, se cada con algo máis, Non pasa eso. como aquí, sí, no, tamén, o sea, e eu entendo que agora mesmo, sabe, o concelleiro que está facendo esas labores, que xa che teño reconhecido que está ben facer esas labores, pero houve aquí unha proposta de eliminar un conserxe, por exemplo, cando podíamos ter un técnico de cultura, un técnico para os auditorios e para levar estes edificios, non? Entón, claro, nese sentido, despilfarro absoluto, quero dicir, dotar de cousas que despois van a utilizar. Non sei, do son sí que nós, vamos a ver, sí que se utilizaba, digamos, sempre con personas non necesario, que foi ali varias veces, e incluso a empresa que montou ese sonido, dou unha charla a Cesario como funcionar os equipos e todo eso, máis ou menos, utilizouse sempre. Ali utilizamos sempre. Vamos a dar votación. Vamos a votar a favor, hai serie de cousas aí. Últimos votar Pero que estabas aí, a parte eléctrica, estamos de acordo, e aí, bueno, se realizou para o tema para que se va a pasar por a eléctrica que hagas. Votos a favor? É importante. O da recollida do lixo tamén se pode incentivar. Momentos puntuais, Bueno, este é para Carlota porque me nombrou, claro. Esta moción, a verdade, que iba todo ben, porque non se pode estar máis de acordo en arranxar, pero non, en todos lados. Todo o que este averiado, tratar de arranxalo, non? O que non entendí moi ben foi a frase de o concelleiro coa súa boa vontade. É que non sei, hai algún problema en que vaya o concelleiro a enseñar o seu concello aos visitantes bueno, que o solicitan. Da igual que sea o concelleiro ou quen sea. Vos sodes conscientes da cantidad de xente que ven o ano aí? Eu creo que non Eres sodes. consciente de que igual estás usurpando un posto de traballo que podría ser para unha persoa que está formada para informar sobre o patrimonio que temos no noso concello. Vos Eres consciente coa disso? súa boa vontade. Non era con ánimo de ofender. No, bueno, porque eu creo que o primeiro que tedes é que poñervos de acordo, porque un concelleiro alábame, pero a concelleira como que dice fai o que pode. Igual quedas asombrada, Eu che dito mesmo que acaba de decir Alex, que foi o que dixe. Coa túa boa vontade, que se agradece máis, aí ten que... A ver, ti tens que xestionar, non sei o que pedir. O de que se agradece polo hora, O de que se agradece polo hora. Antes dixe que a túa boa vontade, eu non era con ánimo de defenderte, senón de que aí se necesita unha persoa pois que é un posto de traballo, máis. Pois unha persoa que fala de guía de turismo, A ver, solicita. a moción de Partido Popular. Vamos a ver, a moción presentada por medio de días antes, claro, estar aquí esto, é un viso de ausencia, non interesa. O cual, presentada nas antes, eso non, pero teño clarísimo.
vamos a estar todos los días aquí con esto, sin saber lo que es la moción, porque estamos aquí pensando que vamos a utilizar estaban las antes, está. Tratando de presentar las 40 horas antes, a presentarla. Venga, por Partido Popular, a moción. Para que no quiero por el Votamos sociales. Primero, escoller para explicar la producción. Vale. Moción para unha nova licitación do contrato servicio de reparación e mantemento das instalacións eléctricas do municipio e do alumbrado público municipais. O Grupo Municipal do Partido Popular de Vila de Cruces presenta esta moción que ten como objetivo que se licite un novo contrato para a reparación e mantemento das instalacións eléctricas municipais, así como do alumbrado público. As instalacións eléctricas e o alumbrado público son elementos fundamentais para a seguridade e o bienestar dos veciños. A correcta xestión e mantemento destas infraestructuras son imprescindibles para prestar un servicio eficiente e eficaz. Conscientes das necesidades actuais que presenta o municipio en relación a estas cuestións, consideramos necesario sacar a licitación con un novo contrato. Este contrato permitirá non só dar resposta ás demandas crecentes da poboación en canto á calidade dos servicios eléctricos, senón tamén garantir unha maior eficiencia nas intervencións necesarias. Dado que existen moitas zonas nas parroquias que o alumbrado público funciona continuamente día e noite, o que se ve reflexado no alto gasto eléctrico que está a soportar este concello anualmente e que é necesario apuntar. Propoñemos que se separe este contrato por lotes correspondentes a zonas concretas dentro do municipio. Esta estrategia facilitará un traballo máis ágil por parte dos provedores mencionados, permitindo intervencións máis rápidas e efectivas que atenderán as necesidades específicas de cada área. Por todo exposto, o Grupo Popular do Concello de Vila de Cruces elevamos á corporación os seguintes acordos. Primeiro, iniciar o expediente para a licitación dun novo contrato de servizo para a reparación e mantemento das instalacións eléctricas municipais, así como do alumbrado público, e separar este contrato por lotes correspondentes a zonas concretas dentro do municipio. Segundo, realizar un informe previo sobre as necesidades específicas en cada área antes do inicio da nova licitación. Aquí, digamos, donde está el presidente, ¿verdad? Vamos a votar a los. Vamos. Acabaste de mirar todo esto aquí. Vamos a ver esto. Primero que necesita esto es el estudio económico. El estudio económico ahora en este momento es el último que a partir de aquí. Aquí hay que sacar los centros de contratos. Tenemos que sacar los contratos de limpieza que prevalece antes de esto. Vale, aquí hay un montón de ordinarios. Pues la Conceba, que hay miles de ordinarios que están por la línea, ¿no? Esos miles de ordinarios que tienen que tener que ser los teléfonos de maíz. Aquí hay que sacar el estudio económico y a partir de ahí lo que vive es un servicio. El estudio económico, con una lotería de tiriente, hay que sacarlo. É caro, pero non. Hai un contrato que se dice máis que isto. Si non, pero que palabras que se quedan retiradas. Normalmente. Usted sabe que hai retirada. No, me entiendo por primera vez, porque está bien, Porque bueno, vamos a ver. Un falado de churras e outro de cariño. Están falando un contrato para hacer para un cargo público. Es que ahora está con un estudio económico y que las luminarias que están fuera de tal. tiene por sacar un contrato así, claro. Claro, las luminarias que están con contadores, aquí trata de reparar. Estamos hablando del tema de reparación. Por otro lado, vosotros sacar sus contratos, es explicar de qué manera, que tampoco me hace casi por contratos, porque si no, pues es que para hay contratos económicos, pero tiene que ser cuántos departamentos de intervención y secretaría para que se pudiera llevar. Pero bueno, va. Dicho, somos los que tienen hasta ahora. Pero una nueva propuesta normal, una propuesta que vaya, que se contrate el servicio de estación, total. Por otra parte, lo que es necesario, que tienes que hacer,
no sé exactamente cómo está funcionando ahora, cómo está esa reparación. A partir del periodismo aquí hay tres hidrerías, hay tres empresas, así que preparan de los separados, sí, de las que del nacimiento, exacto, claro. Pues hay que sacar los datos, que hay razón, sacar los datos, hay que razonable, porque debe tener sacar un canto de por ahí. Se non falo mal, desde o 18. Se non falo mal. O que pasa é que, bueno, o que os quería explicar, Luís, é que nós estamos ahora iniciando por os contratos que xa levan desde o 2013, que son moito máis antigos, entón estamos collendo os máis antigos de todos para sacalos, e despois, por eso, nesta anualidade, por exemplo, xa nos imos poñer con limpiezas de dependencias municipais e limpiezas de colexios, que xa levan dende o 14. Entón, Es un caso conocido, porque cada año está haciendo normalmente el contrato que se tiene igual. claro, sí, Claro, non ten que ver ya están haciendo gasto por tanto. Entonces, claro, la disposición del dinero, sabe cuánto dinero gasta en ese sentido, que te gustaría arreglar, estarías reclamando servicios de una manera que vamos a llegar. Vale, pues para otra moción, pero bueno, la moción por otra parte de pedagogia, que ese café tampoco, a ver, no es como para... Sí, a ver, fondo da moción partimos, de feito, bueno, temos como nesta semana con moitas incidencias en todo o Concello e é necesario sacar este servizo adiante, non? O fondo da cuestión é que hai que sacar a licitación este concurso, nós nese sentido estamos de acordo, e despois o procedimento creo que sempre da persoa que se encarga disso, precisamente, que ademais no ano pasado foi usado para fixar esas cosas. A ver, estos días que hemos terminado en este momento, los días válidos para hacer las referencias, no perfectamente que hay una temporada terrible, que estudiamos, quiero parte de control de tendido, cambio de árbol, los árboles cuando caen, un día para que caen la cabeza. Entonces, ¿qué pasa? Hay moito daño causado todo o Concello. Sí, neste caso creo que desde o Concello hai que meter un pouco máis de presión ás eléctricas e ás institucións para que lle metan presión ás eléctricas, porque non pode ser que un Concello como nós, que temos os encoros, que temos os eólicos, estamos plagados de liñas de alta tensión e que queiran meter máis, que sexamos sempre os últimos en ser atendidos, non? Outro día tivemos queixas por parte de veciños da Sorei que botaron máis de 20 horas sin luz, que tiveron que tirar de xeradores de gasolina para poder muxir e demais, non? Entón, aí creo que entre todos, entre toda a corporación, debe haber unha presión mutua para que este servizo se restableza cuanto antes. A ver, tengo que pensar unha cosa, que normalmente, ante un caso de unha fuerza mayor como foi esta, a represión... Está claro que se colapsa todo o mundo e que hai moitas incidencias, pero ostras, temos aquí un pantano e somos os últimos en non recibir outra vez a luz, non? Pero bueno, non podemos atribuir que sería tanto, porque tampouco vexo significa mal. Para que, a ver, temos un calculador, temos los rectos de eso, e hai que ter unha masa forestal moi importante. Entonces, que pasa? Os árboles desven extremidades. Claro, xa non podemos plantear de moneda. Entonces, es una base, aparte de un tendido que tenemos nós, o árbol tendido a lei. A ver, que deste agora se cumpre o traballo de non hai que fazer, que temos que separar non nos vai a... Aparte foron averias gordas. Se non se para a batería... Postes, foron averias moi gordas. Pero é máis que non fan o tempo. Bueno, nós aquí vamos a sacar non vamos vamos a votar contra, estamos de convocar que se acaba, Mago caeu. pero vamos a votar. Queríamos decir unos datos más del Partido Popular, es decir, el consumo que está dentro de la eléctrica
pasa de noviembre, finales de noviembre, pasaba de 215.000 euros. 215.000 euros. Tenemos constancia. Líneas donde están igual 15 o 20 farolas enganchadas están funcionando día e noite, meses. Día e noite, meses. Datos xa contrastados por veciños, contrastados por grupo noso, que ali fazer as comparacións. Incluso ayer, pois, sin fazer unhas fotos, estaba funcionando, entendemos que este é un tema que os mantenementos teñen que estar máis controlados se queren mejorar algo que consumo. Se lle digo, os datos que nestes momentos os que dispoñemos nós, que é os que están na contabilidade de Vila de Cruces, este concello, a noviembre, a 31 de noviembre, pasa dos 215.000 euros gasto de energía. Bueno, pero non é nada que non tiveramos nós estipulado, porque nós, de feito, en presuposto tiñamos 240.000, entón, bueno, de momento non está mal. E estamos falando de novembro a decembro, un mes. Quiero decir, cuando estamos intentando, hai que intentar aforrar, porque destos, de reparacións, Pero xa por porque vostedes gastaban máis. Que están consumindo, estamos, creo que estamos pagando dinheiro que de todos. Aquí no estamos falando de línea. Finalmente, se ahora mencionamos aquí luminarias que está fora de línea, hai que dar as pegas enganchadas, pois quedará alumbrado, pero non mundial. Que pode alumbrado. No, este Reformulado ese punto. Non vamos a votar en contra. Como decía, formularon ese primeiro punto para sacar adiante o contrato. Pasamos a O primeiro punto, o sea, fala aquí dos lotes e demais. Sí, claro. Si inventar eso e reformular eso. Nunca facíamos por datos para que tuvera máis opcións. Bueno, pero eso, olvídate. Tampouco. Votos a favor. Sacar esa final de sí. Sí, ¿cómo quieras hacerlo? Sacar o contrato en general. No sé, votos contra. Para os pilotos. Votos contra. A favor, isto, Segunda moción, Partido Popular. A súa unión va un pouco na liña esta, pero para o sol. O sea, eu creo que, non sei, dígame se creo que tedes prorrogado agora. Perdón, de que é? Porque teño... De gasóleo. No, vale, o de gasóleo, sí. Que creo que acaba este ano. Non, xa acabou. Xa acabou. Si está caducado da vosa... Bueno, ti non estabas, pero do 19, de principios do 19. Ya, lo teño aquí. Porque nós sacamos un despois a maiores de suministro. Si, non ten nada que ver. Bueno, un pouco sacar un pouco tamén está colocado, sacar a indicación para intentar, bueno, pois economizar un pouco o gasto que hai e todo pouco. Porque estaba, sí, estaba en un gasto anual de 70.000 euros, un pouco por encima desa previsión que estaba nese contrato, ciertos vos. Bueno, que se ajuste un pouco a realidade das necesidades da hora e sacar algo por su papel, que eu tenho. Que queredes facer? Explicala, votámola, Sí, se resulta vamos a versión. Vamos a primeiro. Por favor, pues é importante que ya esto aclarar antes de hacer los reglas antes vamos a decir aquí que no tiene mucho sentido estar limitado. Se ha explicado que estamos subiendo ¿no? Sí, acabo de explicar. No, ¿es algo que dices? Sí. Muy bien, a todos los demás, bueno. Sí que non vai carta, creo que non vai para mejor taxi que decir, porque va a todo la política de no se trata de que creo que non é necesario por la necesidad de producir bueno, o mismo que o anterior, en contrato con esta mentira que tampouco non é
Entiendo que a efectos de transacción, informes, etcétera, que tienen impresos, que estoy destacando los anteriores, pues, un acto se está debatiendo, la disposición de dineros a ustedes, eso, vale, una organización muy complicada, para, estamos a favor, pero bueno, con este seguro que puede ir una portada contra lo que está haciendo. Sí, non hai moito que decir, hai que regular os contratos que están vencidos e vamos estar a favor. Pues estoy de acuerdo, estamos de acuerdo, porque para ello, al final, é que non vas a forrarte con que se van a poder sempre de sacar o contrato e de que sacar. Pero que vais a forrar dinheiro pasado en que normalmente vai ser determinado a X e aí vai funcionar da mesma línea. Porque non, aquí non hai precio fixo. No, no se va a precio variable. Si tienes un precio variable, que te vas a encontrar, que vas a sacar los juicios y que mañana se ponga hoy, vai a cobrar, pasado mañana baixa, e ao final se sí, pero aí hai que parar. Pero sempre falar, Sempre favorable. bueno, venga, outro no favor. Pasamos a outra pregunta. Son poquillas, a ver. Faltan a foda por escrito, Vamos, que se sepa porque mira, unas barreras usadas, hay una factura de barreras usadas, barreras de seguridad, usadas por valor de 14.000 euros, donde, no sé, son, ¿dónde se ponían? ¿En qué sitios? a ver, esas puñámolas no tomamos ni ser. Bueno, No abarcate de todo de modo. por todos modos, Que vaya por Dios juntar la que me va a poner. ¿tantos metros fueron? 200 de qué? 200 bastante. 260, pero que era Todas en fotógrafos, ¿no? por todas el fondo no, que tenía que hablar de otro. Bueno, una línea, una barcaza. Es una que se va a pagar. Sí. Y eso tienes que pensar un poco que no pensaste, pero cuidado. Correr lo que tenías. ¿Cómo sabe, claro, nunca se usa. Vale, no sé, también encontramos tampoco lo que pasa. Bueno, vale, toda en portugués. Isso vai no poste, depende da medida do poste. Vale, pero foi todas, ¿no? Sí, eu creo que a parte de máis... Non, a outra está sin colocar. A outra era para colocar aí na... outro barranco que hai aí. Na guardería. Que de cada día vamos a echar os tumbos para baixo. Bueno. Vamos a colocar. Está sin colocar, non vai ser. Pero non está comentado todo. Non está hecho. Despois, hai unha factura que pagasteis a Galilandia Consulting Santiago, algo así, bueno. Un informe sobre el recurso de reposición contra RGT, 2.420 euros. Mensualmente se está pagando a 1.502 euros por un asesoramiento jurídico mensual. ¿Por qué no se utiliza ese asesoramiento para informar los recursos? Pregunto, si tenemos un asesoramiento mensual, ¿para qué sería? ¿Qué? Asesoramiento normalmente hai xuicios que saen nese asesoramiento. Pero como Pero hay que presentarles un RPT, hay que hacer un informe sobre ese recurso. Que ten que ver un tema do xuicio con tema de asesoramiento. No, a ver, pero esto no, creo que no es así. Bueno, pienso, si me equivoco, Bueno, pues me corrige. Sabré os digo, hay una asesoría que se lleva a 1.420 euros por unos informes sobre unos recursos que se presentan a RPT. Los trabajadores presentan unos recursos a RPT, hay que hacer un informe al respecto, favorable, como sea, se contrata un consulting, o sea,
un consulting xurídico para facer ese informe. En paralelo, estánse en cada juicio que hai, cada procedimiento, xa se nombra o seu abogado, o seu procurador, que non ten nada que ver con este señor, o bueno, con o seu consulting. E despois, a maiores, mensualmente, paga unha factura de 1.500 euros por un asesoramiento xurídico. Se o asesoramiento xurídico é normal, non alargue os xuicios, estou de acordo, pero se informes que haxa que facer de tipo xurídico de calquer motivo, tenían que estar incluídos nese importe, senón, cal é o motivo do asesoramiento xurídico, de que asesora? Se non cubre un informe sobre sobre un recurso. Se non cubre eso, para que sirve? Para que é o asesoramiento xurídico mensual? Que non é escolar. Pois que imagínate, o asesoramiento xurídico, que pode preguntar a un asesor xurídico 50 preguntas. Pero que acá empezar a preguntar. El mando do vídeo aquí, o base del, e asesora definitivamente. E iso me la gatillei, digo, pregunto. Pois eu, se por lo que me preguntan, me pagan un mes, e non teño que constatar ningún informe, ni por escrito, de ninguna maneira, eso, vamos, así calquera. Que tipo de... Por que non pudo facer o informe sobre os recursos? Si estaba... Eu pregunto, por que non fixo este asesor, por que non fixo o informe sobre os recursos? Vamos a ver, non se lle paga porque paga informes de Entón, recursos. por que se lle paga? Págase por asesoramento xurídico. O asesoramento xurídico onde se constata? O informe de recursos ti podes contratar a quen ti queira. Pero o asesoramento xurídico, que conleva? As preguntas que lle faz verbalmente ou que? Entre outras. Ti podes fazer preguntas de xeito verbal, de xeito escrito, para Entón, que cada mes gastaxe 1.500 euros. Este mes non lle preguntan nada? Home, non. Sí, vamos a ver, esa persona ven todas as semanas aquí. Ti entendes que non podemos... Vamos a ver. Para que non se constate, se é por consultas que lle fagas, pois por lo menos terá que facer un informe dos motivos de que consulta lle fixeches e o que se cobra, o sea... Vamos a ver, ese asesoramento todas as semanas aquí, independentemente... Pero vamos a ver, por que ten que facer o informe? Porque ti o digas? Esa é a pregunta. Ten que facer o que ti digas. A pregunta é, calquer persona que cobra un servicio ten que justificar o que o cobra. Pero vamos a ver, se ten as funcións, no contrato menor se ten as funcións que fai. Pois xa está. As funcións que fai, pero ti daste conta, Mireia, que eso, estás nun organismo público. Eso, consultas verbales, que non se poden, pero non se poden justificar, non significa que nadie pode emitir unha factura a un concello que non poida demostrar que fixo ese traballo. Vale, pero Porque por a tua palabra, sí. O sea, a única justificación que habría sería que ti dirías, pois sí, fixenlle 20 consultas, pero se non queda constancia de eso. Outra fase por escrito, non quere dicir que todas as consultas que lle fagan sean verbal. Bueno, pero ti daste conta que calquer traballo que se paga, cando ti pagas unha factura, ten que figurar por que é o que se paga en cada caso. Vale, eu estou che dicindo que esta persona ten un contrato menor xa con as funcións que está facendo todos os meses. Senón non cobra. É tan fácil como eso. Non o faz, non cobras. Xa está. Quen regula que fai esa función? Home, nós, que para algo Que contratamos. onde conta eso? Como que onde conta? Cando ti suministran o gasóleo, por exemplo, veníamos ao caso de antes, levan gasóleo de depósito, hai un malvarán, e firmas un malvarán, 1.000 litros. Sí, porque estamos falando de suministración, non de servicios. Estamos falando de contratos diferentes. Oye, eu me digo dos servicios, os servicios son así. Eu emito un informe para o enseñar, voulle cobrar un traballo, dou un informe por escrito firmado. E despois a apertura dos honorarios, pero por ese servicio. E como a mí, calquer abogado, en calquer sitio, debe facer así tamén, as cousas son así, non? E se te asesoran e chamante todo o día que te estén asesorando, te tamén non cobras nada. Pero non. Imagínate, na tua profesión, chamante todo o día como estés asesorando e ti tampouco non cobras nada. Estás asesorando, chamando todo o día, botas 5 horas, 10 horas falando por teléfono e tampouco non cobras nada. Pois, por falar o teléfono, está un programa que cobra. Non, eu, as consultas que me pagan, as consultas que me pagan, as consultas que me pagan, cando as quero cobrar, fago un informe contestando todas as consultas que me fixeron. Yo dou a esa persona é a constatación do gasto. Bueno, non Claro é que sí. non é ese. Como que non é así? Como que non é? É como é? Por exemplo, non che ven Bueno, venga. non che ven tanto papeleo neste tema. Que non? Que non che ven tanta factura ni tanto papeleo neste tema que cuestión. Que non viche tanta factura. A que te refieres? Bueno, o que me refiro.
Bueno, dime a lo que te refieres, porque si no, quedamos como... Dale voltas aí, dale voltas a... Sí, aunque Sí, no, bueno, quedou así un silencio un pouco. que no hay respuesta Podías explicar. razonable, creo. Además, no queremos rezar los reyes, rezamos. Si queremos estamos aquí todo el día dando voltas a su. No. No queremos rezar. Y voy a Espera preguntar. una respuesta. A ti cando fixeste lá o informe o que nos asesorou na calle ali en Manuel Iglesias, que ao final vamos a arranxamos nós, que gastaste máis de 150.000 euros. Era todo informe, también yo creo que era informe. Palabras que estaban allí, estaban expedientes. E ao final, gastamos os cartos aquí e vai... Que me Por menos temos asesoramento que se va a algo, e as nada. No tiras nada, ao final miraste tus cifras, mira, mira, eso es esto, pero vamos. tienes que parar este leñero de concello así. Vale, ahora... Y ahora viene de honrados, viene de honrado todo. Sí, claro. Primero, vale. Entonces, ¿por qué no fue a ¿por qué no me explicas lo que es? Claro. No tiene nada claro. Estoy diciendo que no sé por qué se parece gasto. O gasto para funcionamiento. Pero no lo somos jurídicos, necesitamos un jurídico. El jurídico, oiga, nos llamamos y le pagamos. me parece muy bien, pero hay que pagar bien, como está haciendo que se paga porque se paga. No, venga, Claro. no, que está claro que no llegamos a acuerdo. No, a ver, es imposible. No, bueno, pero sí que no debería ser. Es imposible. Vale. En revistas trimestrales, ¿qué objetivo tienen? Gasto de 2.000 euros en revistas trimestrales con marcas. ¿Qué motivo tienen un gasto de 2.000 euros? Que con la video... Si será lo que quiero, pues vamos. Pero ves, ahí si esto es una revista, yo veo en forma de venta, pero no informe ni siquiera eso, aquí por lo menos. Algo que se critico que hogar me parece desmesurado e innecesario, pero por lo menos hay una revista editada que vale, se pagó 2.000 euros por esto. No entro en que corresponde a los 2.000 euros. Pues se evita un informe de mismo. Yo le llevo de jurídico. Lo que es el jurídico, que le preparo un informe del partido de una revista. No, que te prepara un informe de las cosas que fiches. En este caso, hogar necesario. Lo mismo. Pues, un proyecto que era ampliación del proyecto de humanización de Media Vida, Proyecto de... Un proyecto de... No sé, un proyecto que se pagó por parte de la humanización como una ampliación, vamos. Por eso una ampliación de otros proyectos. En Media Vida, en la travesía de 5, en las Ruas Iglesias. Eso es a continuación, donde está o Bar Puskas. Sí. Hasta Cerebres, rematado fiesta rotonda. Sí, vamos. Todo posible. Hasta el final, después, se Iglesia se brinda esta razón. Mata ahí de Viz, y que venga su barrero, En este caso, luego quiere que no se le correcto. Un buen proyecto. No para la menudita tampoco, ¿no? Se hace un buen proyecto. Lo que no me también es porque se paga, bueno, esto algo vez pagaron, creo que pagó hay una factura de 907 euros por una periodo partner que se emite todos los meses. ¿Cómo? Una factura de 907 euros. La partner, que tengo que ir a una alquiler. Eso va a ir a pasar ahora mismo para su casa. No hay, tenemos un problema con Ferreira de ellos, no hay más que chatarra, tenemos otro rancho de ellos, estamos comprando otro, estamos eliminando, dejamos pagar alquiler. No pagamos. Sí, claro, pero bueno, el pagar el último millón, pagar alquiler, no pagar también. pero tanto tiempo pagar, que eso está. Eso, hombre, y ahora por las dudas. Si te van a poner dudas, Pero claro, te digo cuánto tiempo. ¿Cuánto tiempo pagaste estos 900 euros? No, eso ahora mismo le subieron las horas poco, porque Se prefiere, tanto tiempo. ¿Cuánto tiempo pagaste? Todo Más de un año. todo que necesitamos Está pagado. para hacer los servicios. Estaba pagado una nova. Todo lo que necesitamos, todo. Estaba pagado una nova. Si sabes que ahora no nos contamos en ningún tipo de colaboración, había que hablar con Ferreira. Ya sabes que no nos pillamos, para que vos cuando lo ves,
Eso non justifica. No. Nosotros lo único que se ponemos problema en la forma de identificar, en la forma de contratar las únicas compradas. Eso no es así. Que cualquier se tengas pagado a otra cuestión. Bueno, ves que cambiaste de personal eventual. Hay una parte que tiene una personal eventual que ha pago do finiquito. En canto é o finiquito nese caso? Supoño que será proporcional, entendo que será por vacacións non disfrutadas. No, pero a Ten parte indemnización. eso fai na intervención ca gestoría non. Entonces, Corresponde finiquito. Por eso pregunto ao personal eventual. Eso é un tema de intervención, vamos. Que a intervención é que se pode decir. Sinceramente. Bueno, queda pendiente que me digas que había atendido a cantidad do finiquito. O caso son os conceptos, sobre todo os conceptos do finiquito. ¿No? A cantidad non importa. Non pode vir a intervención. Importan os conceptos. tiña hora a reunión ás 11:30. Bueno, de feito, tamén tiñamos que estar nós, pero ás 11:30. Entón, estará. Para rematar logo, para acabar. Eso queda vai a contestar de alguma maneira. Sí. Miro que de contas. Despois, no punto limpio, porque, bueno, recibí bastantes queixas de que hai acúmulos de vertidos durante a semana. E, claro, como a persona está o viernes hasta o viernes, cando se recolle, digamos que era conveniente máis a menudo, porque a veces botan a xenua, o que sea, que está mal feito, que deposita vertidos, o que sea, fora, que deberíades estar un pouco pendientes de retirarlos lo antes posible, non esperar hasta que o día que vai ser. Din que había unha solicitud dunha subvención para a piscina. En que consisten que precios que obras son as que están previstas? Aí o arranxo, bueno, podes explicar mellor, Luís, pero é o arranxo do que ven sendo o vaso da piscina, porque perde moitísima auga. Non pensastes en ningún momento plantexar a posibilidad de, por lo menos, facer un estudio, a posibilidad de cubrición da piscina que está na mesma zona, incluso algún tipo de organización, estudiar por lo menos. Podes explicar mellor, Luís, pero sí, Se mirou. Que tiña un cuarto proxecto e era para fazer unha piscina climatizada. O sistema sería o mismo, vamos por el mismo con esta base, aproveitando o vaso que temos agora, e cubrila, que eran 700 millones. 700 millones. ¿Cómo está ese proyecto? Ese proyecto, normalmente, nos da la subvención, que era por un tema de ahorro energético, y ahora mismo tenemos una línea de 106 millones. Yo sería ahora mismo aquí preparar o vaso, a mesma idea, máis ou menos. Esos 106 estaban dentro de esos 600, dentro No, del proyecto. Isto é un tema para. Pasamos agora mesmo do proyecto que temos aquí, podemos ficar a parte del proyecto, a su proyecto novo, e continuamos co proceso da obra, que tira dando o vaso, que va a subir a valeto, para mañá poder climatizar igual. De outro, miraste de buscar outra vía, outro proyecto, para algún tipo de subvención, Este proyecto donde haber un outro, o que fagas ahora, non ten nada que ver con eso. Isto debería hecho mismo, preparar todo o suelo, e depois fallante, pensaría por base, deixar un pouco pensado por base. Eso sería o tema que se está previsto. Pero entonces previsto continuar con el la finalización. No vamos a ver catálogo, vamos a mandar ahora. O equipo de bacheo está en funcionamento. Ahora mismo, hasta que empece nos permita o tempo. De todos aquellos comunes que prexeran no pleno anterior, non prexeran que tuve a suerte de... A ver, igual anuncias a verdade. Hora de cabeza non me acordo. Da iglesia de la fiesta de él, esa pista estará... Bueno, a ver, la iglesia, De la iglesia de esa cosa de él. sí, hay que volver a tocar. Está pendiente, ¿no? Sí. A de Vilar de Ocella,
Iso foi bachada. Ben, Iso foi bachada. foi bachado. Encima da lei anterior, non? Mas a lei de Luís, Non que vai para... Sí. Esa vai un proyecto que está haciendo ahora, está limpando. Despois da guitarra. Pero foi bachada tamén. Sí, pero con eso vai a comerar. Vai a comerar. Aquel tema que se precede a Santa Estrella, no sé, algo en Bodán, se subía, o en Malón, la gente que quedaba sin la conexión y estaban interesados. Avanzaste tarde en eso. No, eso tengo ahí, tengo un valor, hay varias situaciones que en principio están así. Pero cuando te des programa de papel. Uy, eso es previsión de trabajo. Es sobre la marcha que hay. No sé, pero claro, una planificación, hablar más planificación. Sí, Pero va de ocho. pues espera, yo escuchaba, no, planificación, escuchar, no hacer Sí, más un esfuerzo para... y es bastante, yo creo. Yo diría que son malas, yo creo que Agradezco que sea tu consideración de mí, que son malos, no te puedo decir que eres malo, pero que eres un... Además, como amigo, como otro cualquiera. Que tenías así palabras agradables. Pero bueno, la pregunta era, ¿cómo vamos a hacer todo eso? A todo esto, la pregunta era, que como que me interesa, a fin de cuentas, la consideración niña, no da igual, pero sí me interesa saber cuándo vas a preparar las de... vamos a ver, no para de resumir, porque comer no tenemos ningún metro de agua, ni en cada día una tubería, ni en saber que un metro de tubería. Entonces, en los risol tampoco, pero no tiene nada que ver todo, no tiene nada que ver porque ni por Cumeño, ni por Ipsa, ni por los años, pasa una conducción de agua que permita dar un abastecimiento público, o sea, eso. Pero aquí sí que pasa por un lado, pero se pasa por adentro, por eso No pasa por nada. No es así. es decir, que no lo vas a hacer, entiendo. No, espera, se ha llegado con turno. Bueno, pues bueno, Por la parte de Sí. Alex, Unha pregunta sobre un decreto que vimos nunha subvención de impacto paisajístico la Dodoira de Fonte, pero non concreta de onde. Sabéis? Tamén. Sabéis? De Podes meter eso ano pasado nunha concesión, non podes meter este ano. Fonte Mar. Vale, pues nada, vamos a ver, era unha curiosidade. Pois, gostaríamos saber se se vai facer algún tipo de actuación no Parque de la Meza, en Camargo. E cal se vai facer? Aparte, Se hai falado algo. Se hai falado algo de algunha actuación no Parque de la Meza en Camargo. Sí, o parque sí, pero tenemos un árbol ali, vamos a cortarlo, despois está aguantando todo de e non hai outra solución, porque é o único que dá sombra nese parque. A ver, botar aí, outra cousa, foi bastante desarrollo, que é un crecimiento tan rápido, que parece que é imposible que pueda que se remonta todo. E están os veciños de acordo con cortar. Están de acordo con o levanta o Teño constancia de que non todos. bueno, pues habrá que vengar, pero que se millones de sacando algo cada De que xa Pedro está levantada isto. É É unha solución, creo, non sei. Algo Pero cortalo, é o problema que ten. Queda moi ben, pero se che escaralla todo o pavimento, que faz tamén? pero o pavimento seguramente estaba algo antes para o pavimento. Pero hai que respetar a opinión dos veciños nese sentido, pero eu aí creo que deberíase facer unha consulta cos veciños de que queren facer. Despois, bueno, vimos gastos de representación en Fitur e en Embalses, na Asamblea de Embalses. Queríamos saber que conclusións sacaron deses dous eventos, bueno, na Asamblea e en Fitur que se chegou a facer. De que maneira se representou a Concello de Vila de Cruces ali.
Eso pode che... Sí, sí. Protestar junio, Julio, sí, sí, pode. Pois a reunión de Fenerbahce, que é unha reunión que hai entre o cambio a presidente da federación, trimestral, Sí, pois, normalmente en enero, en abril, julio, octubre. Entonces, básicamente, aparte, como xa ven do goberno anterior, que entonces está na comisión directiva, o sea, aquí está, porque ahora mismo está bueno, estaba empezando a preguntar contratos bueno, de la Silorete, todo esto, entonces ahora estamos en la federación, porque bueno, en concreto ahora porque va a ir un próximo, que creo que se ha traducido en el noviembre, el ritual de Zamora, entonces para usted, para la nueva profesión, la hidroeléctrica, acá evidentemente esta federación está implementando para que los convenios salgan muy beneficiados. De feito, hai unha reunión moi intensa destes xogos que ves en todo o telemática. O catastro, porque está tratando de o catastro valore moito máis os terrenos como se diría negado, non? Por tanto, se o catastro valora os terrenos moito máis, os ellos, entonces, básicamente, esta reunión hai unha directiva da federación, hai un secretario, hai un técnico e cada premio se tiene una auditoría de trabajar en los sistemas. E falouse algo en concreto dos embarques que nos afectan a nós? Bueno, a ver... No, pregunto. No, porque informes. Estamos ahora, o noso non é dos problemas que está local, ni moito menos, pero creo que temos que estar ali para o tema de temos que marcar unha pauta, tanto se o Rico Bailo, cada un e é beneficioso para o Bailo, evidentemente vai estar a partir para todos os que queren entrar. Probablemente eso son profesións alguna hasta 10 anos, 5 anos, non é que cada igual e vayas. Entonces, bueno, aí está a operación. Xa, non sei se tedes actuar en sí, pero a operación de esa operación, que son os sindicatos afiliados, non sei, a operación. Sí, pero quería saber que unha vez que se houve representación do Concello, saber que... Sí, claro, por que non? E o de Fitur, basicamente, foi unha aplicación do aplicación a estar ali. Do GDR, pero non, pero cando pertenecemos, pues bueno, está el interior, por lo que Paula, antes de caso de lo que estaba. Mira. Porque a Fitur pude vir moi bien. Non Fui de algo é máis. Eso é diferente. O que vimos nunha relación de facturas, conceptos de pagos de comidas, sin concretar a quen, nin para que, pois en concreto, onte atopei 3 facturas, dúas de un sitio de 75 e 49,10 e outra de 145 euros noutro sitio. Non sabemos desde cando o Concello paga comida si a quen. Non vale que la persona un pouco pretenda nada. No, pero hai que decir, no, claro que non, pero que o Concello pague comidas, hai que saber por qué. O a profesión. Claro. Y bueno, ahora mismo que va con los técnicos. Paga o Concello. Claro, sí. O Vasco, o de Vasco, que decía aquí... Claro. Un xurídico. Exacto. Debería parar o xurídico, debería parar o técnico. Pero mira, da comida seguro que hai ticket hasta sabemos o que comestes. Seguro que o presentaste. Pero do xurídico, de todas formas, eu non creo que os cartos públicos sexan para pagar comidas nin a técnicos nin aos demais. No sé, aquí te va Non me parece... no tengo la tarjeta blanca.
Entonces, No se tirado directamente. No, tes un morro tamén, tes unha cara que cuidado, o alcalde é lógico que non paga as comidas. Sí, é lógico. Tiene faltaría máis. A súa, para mí. Entonces, se tes unha factura con que tamén son con comidas, prácticamente un plan mal. Sí, claro, da igual. Hai unha factura de protección civil, non faltaría máis, que protección civil paga as comidas, de por que está gratis, protección civil, que pagan os comidas. Pero esa cargo non se discute máis. Non faltaría máis. Esa non se discute. Xa que sabe a población, vou sacar a miña de cintura todo o día es para que queden, creo que non Ya, sen duda. No, pero la digo, No, porque hasta me asombrou ni Eu en ningún por momento. Madrid, por mí de Madrid, en Madrid, entré a cintura, por 80. Nadie se 80 con 80. Precisamente nadie se Aí queda, tamén digo, non é o mucho a lei. Pero bueno, para que sabes que Sí, aí de Fiture Femembal xa hai 210 euros. sí, por Supoño que Femembal Nada de buscar. sí, no, no, por eso digo. no, alto, Pero neste caso, pois non sabíamos quen foi comer a estes sitios. Entonces, era interesante saberlo, non? Pero contestan o que non se pregunta. Claro, Nadie pregunta por la claro, pero é tu proposta. non quero, a forma do traballo. a mí me parece moita calla, a tua resposta. A ver, estou dicindo, protección civil é de non pagar por protección civil. Protección civil supoño que é de 145, non? Non me faltaría máis. Pregunto, a protección civil é de 145, non? Que te van a pagar por comida. Volvo a preguntar, a de protección civil é de 145. E as outras dúas, de que Eu non levo contabilidade na tuliza, así, pequena. 75 e 49 con 10. Que tal son? As outras dúas. Vou dar a Bueno, pagaches unha comida con carne público. O oficio. Acabando de pedir, pero non é de plantas. O sea, Bueno, hai que matar que hai que traballar. Nada, se puedes pasar polo parque de Merzo, o parque da Mó, que hai un pechado de madeira que xa desde o ano pasado, pasa que agora están as pintas por fora e tal. Creo que se notificou. Si fixo así. Bueno, Hai que sí. depois hai unha zona como da Serradera que está casi luminarias fallidas. A ver, hai varios sitios porque con este temporal queimáronse moitas farolas catronada, caeron árboles e os electricistas Xa, neste temporal non poden subir á cesta co aire que fai, entonces Constame que a electricidade falou con alcalde, pero bueno, xa o menos leo máis iso, para trasladar. Isto non me gusta. Nada máis. Non hai niña ali. Parece que non é, é a número 5. Bueno, temos, a ver, Santo abaixo na carretera. entrega unha Estaba dotación para a instalación E hai para os lugares de as fallas e a dentro 5 da que parte está de Toiri. xa leva E sabemos que, bueno, que hai moitas persoas que ese lugar tamén non teñen fibra, pero en concreto hoxe queremos lograr esos dous lugares en Toiriz porque as familias que nos fixeron contacto xa varias veces con nós, que con o Concello tamén nos dixeron que igual, porque son familias con nenos, bueno, non son capaces de poder realizar os traballos que a veces ten que facer e mandan os colegios e incluso teñen que subir as cruces a biblioteca ou onde cuidan. Pero non é aí. No, acabo de decir que hai que desplazarse por outros lugares. Andan eles ahora mismo anda Telefónica de instalacións diversas no Concello, pero realmente eso non aquí podemos facer. No, tamén nos informaron que hasta 2025 hasta finais que teñen plazo para... Que pasa? Que igual nunha mesma parroquia hai varias empresas diferentes, entón igual que imagínate, por poñer un exemplo, Toiriz, poden instalar igual a fibra en Senra, e igual en Foxacos non estar, ou sabes? Bueno, eu non... Eso é porque son Sí, estou de empresas acordo, pequenas. estou de acordo con iso. Eu simplemente nombro estes dos Sí, lugares sí. porque afecta a nenos. Si non depende de nós, pero sí. Cando hai nenos, por exemplo, no lugar de San Paio, que é un lugar con 3 nenos que están afectados, e que, bueno,
unhas veces poderán subir as cruces a realizar os traballos e outras veces pues, quedan os traballos por realizar. Sí, nada, só Entonces, deixar claro iso que non depende de nós directamente, que iso xa é delegación do goberno, que son subcontratas que fixeron eles, entón, bueno, hasta o 2025 en teoría dixeron que tiñan hasta finais de 2025 para que todo estivera feito, pero bueno. Para o que se falaba de 2024, final 24, Sí. todo rematado. E despois dixeron E agora, 20, ampliado. Ao 20. Outro tema é o tema do Parque Infantil de Tuiriz, que fai agora son de 2 anos que se retirou por encontrarse en mal estado e a día de hoxe pues, ainda sigue sin repoñerse. Decía que tiña moitos medos de ir, pero bueno, ten unha parroquia que ainda vai habendo cativos, entón me parece que despois tamén solicitar que coloquen algún paso de terra elevado na calle de Sergio Iglesias Pazo, a altura do Vilar, esa zona que os veciños están reclamando desde hai tempo, e agora que, bueno, que esa calle pasou a propiedade do Concello, pues, non. Aparte de que pasou o Concello, o Concello solicitou, foi aquí, que é o localización de Viz, a carretera del Seixo, vai. A parte de nós temos para ver a actuación. Para esto se deixa. E a Xunta non permite facer un traballo. Foi de nada, e non se permitía. Eso para facelo, se diría ao Concello, e como se daría a actuación. Non se me olvide, o finiquito é a parte proporcional da extra, máis a parte proporcional das dotacións. Díxome a interventora que estaba ben, díxome os 4 principais, é a parte proporcional de gestión. Entonces non se podería actuar de ninguna maneira para poder reparar ese... Entonces, non solicitamos, ese, dixeron que para Non. Bueno, os veciños de toda a zona do Vilar que están que a xente entra un pouco lanzada ali no tempo, cando se... E nós temos que xa temos de solicitado, Xa. e o que hai no resto tanto preocupou, é non é Vale. máis cousas. Sí, por parte do Partido Popular é tamén para Julio, para que aspectos almanaques que se fixeron no 2025, que cantidad se fixeron? E cantos almanaques se fixeron? 2.500. Sí, ahora Sí. Pues tamén hai uns temas que preocuparnos bastante, que hai unha reclamación da Tesorería Social, da reclamación de Rafael Vilanova Casal, de 38.726, máis despois por o Concello, unha sanción que sancionaron ao Concello, 1.500 euros tamén, por non aportar a documentación tamén. Quero dicir, esta cantidad xa lle ingresaron a Vilanova Casal. Pero, Se cantidad que os días que reclamaba eso. Entonces, nos hablamos con ellos, nos arreglamos, nos pagamos cada uno por ello. Claro. Hay una persona que normalmente el operador de máquina, y si yo estaba haciendo como su función de máquina, que no lo sé considerar, no tenemos que pagar nada. Bueno, creo que es por la multa, colaborar para beneficiar la Cuando depende del negocio, o una multa de 1.500, se pagaron 900 euros, y el pronto paga. Y lo puede poner lo que quiera que Claro, evidente. pero no sé, ahora como tiempo, aportando documentación, y a la responsabilidad lo que usamos que tiene. Ahora, Es lo que hablamos, de que no se aportó, puede ver que los que presentaron, recibimos una multa. Es caro por ello, ¿verdad? despois hai tamén outra indemnización que é de Igna Ramos Ferro, para preguntar se de 7.063,30, se ingresaron xa este dinheiro a ela, mas hai de gastos de abogado de 1.266,95, o gasto de gafas a parte de 237, e as costas da sentencia que tamén creo que tamén
ou tienes que pagar o que a administración local, que é o Concello de Cruces. Ese dinheiro xa foi todo ingresado ou está pendente de... No, iso está todo. Está todo. As costas, cando foron as costas? Non sei, estar facendo unha pregunta ahora mesmo así a correr, non sei, teño que mirarlo, pero está todo ingresado. De todas formas, isto é unha responsabilidade patrimonial, porque... Vale, as costas están pendientes, vale. De todas formas, digo que isto é unha responsabilidade patrimonial, porque pola maneira na que falan, creo que quere dar a entender como a xente, como que falamos de juicios e que nós tamén estamos gastando e non estamos gastando porque nós actuáramos mal. Neste caso foi unha responsabilidade patrimonial, foi unha caída e xa está, é o que lle correspondía pola caída. Vale. Bueno, o mantenimiento tal cual está todo. No, o sea, estamos, por exemplo, poñendo unha comparación, se comparamos, por exemplo, a escola infantil que foi feita en propiedade privada, isto é unha responsabilidade patrimonial, unha caída dunha persoa non a podemos evitar, por desgracia. Pero chegar ao acordo con esta señora, creo que varios... Houve informes, de feito, o que non estaba de acordo era co informe, neste caso, do técnico, bueno, do secretario, neste caso. Nós aí non temos que facer, nós non imos mandar ao secretario que poña o que a nós nos dé a gana, terá que poñer o que teña que poñer. Date un acordo, unha indemnización de 275 euros e depois ao final consiguen 7.000, ao final ten que pagar ao Concello casi 9.000 euros. Terá que pagar o que dictamina un xulgado. Neste caso non o dictaminamos nós. Xa vos digo, neste caso isto foi en contra dun informe de secretaría. Nós non lle imos dicir a un técnico o que ten que poñer no seu informe. Mais datos. Claro, temos tipo de explicación. Entón, así está sobre a alegación da mina de Toro. Digo que acabo de plan. E aprobaste a moción. Semana hoxe, claro. Claro, tamén ao final acabou ainda porque era que de presentar. O que pasa que vou ter máis temporada, cando haxa tema Ciao.